A prisión o veciño de Vilagarcía que o pasado venres pola noite presuntamente feriu de gravidade dun disparo a un vilanovés tras unha disputa en Aralde. A última hora do sábado entregábase á Policía Nacional e hoxe prestou declaración ante o xuízo xulgado número 1 de Vilagarcía. Tras a súa comparecencia decretouse prisión provisional comunicada e sen fianza. O home está investigado polos delitos de tentativa de homicidio e tenencia ilícita de armas. O suceso produciuse despois da medianoite do venres, cando o ferido de 36 anos e o presunto atacante comezaron a discutir nun bar da zona de Aralde por motivos que non trascenderon. Xa no exterior, o veciño de Vilagarcía disparou nun costado ao vilanovés. Tras a pelexa, o presunto agresor fuxiu do lugar. O ferido tivo que ser trasladado grave ata o complexo hospitalario de Santiago. Alí continúa ingresado, aínda que evoluciona favorablemente. Segundo fontes da investigación, os dous implicados na liorta teñen antecedentes por tráfico de drogas.